investigacións despreocupadas de Pili Camposa non poden faltar na nosa nube. Lorena, ti tampouco podes faltar, e sobre todo porque traesnos agora unha persoa desas nas que pensas e dis, pero vamos a ver, este home, para el o día ten tantas horas, por que fai tantas cousas? Daste conta, o mellor Non, é influe tremendo. que se erga ás 4 da mañá. Ás 4 da mañá? Ás 4 da mañá. Bueno, hai que ter en conta, non? Contáchesme que traballa vendendo froita, que iso tamén é moi importante, e hai que dicir del unha cousa moi importante tamén, que traballa a prol da cultura galega. Pois sí, é historiador, arqueólogo, etnógrafo, experto en toponimia e na lingua dos cavaqueiros. Mamma mía. Que non saberá este home, que cabeza. Bueno, Lorena, eu estou xa... Claro, xa estou. Pois benvido, Xosé Lois. Aquí estamos as dúas agardando o bico do home da noite. Bueno, Xosé Lois Vilar. Pedreira, di que sí. Claro que sí, di que sí, di que sí. Eu como estou acostumbrada a Silvia Jato, pero non, Núñez, tamén Núñez, claro. Ti és un auténtico, vamos, eu diría unha auténtica forza da natureza galega. Hai que traballar por necesidade nada máis, e cando hai tempo de sobra dedicalo á cultura do país que boa falta fai. Non, e para mostra o seguinte. Primeiro son mis clientes que mis parientes. É o antinegocio. A como teño aquí, de euro kilo, está marcado ali en números mayúsculos. A pataca quéneve de xenso de limia. O lado dun filete, tirades co filete e comede la pataca. Iso é mel, non é pataca, é mel. Se escolledes a podre vos, facedenos un favor, xa. Valedes para envasar laranxas en Valencia. A ver se me van chamar, Aí hai 6,320. Bueno, Xosé Luis, aí estás. Que enerxía. En pleno traballo. E sempre falando con esa enerxía, verdade, Lorena, e con esa alegría. Si, vou perdendo forza cos anos. Ao pasar dos 30, sobre todo, perdín bastante forza, pero é esencial poder falar, anunciar o que hai, senón a xente nunha feira que tes 15 ou 20 metros de posto lineais non dá visto todo. Míralo ti que o sabes, pero a xente non mira. Pero terás as clientas xa moi fixas, non? Si, de 75 para arriba veñen seguro, de aí para baixo máis difícil. Porque é un home guapo tamén, e dirá, eu quero ver aquí a Xosé Luis, non? Non, mira, a fidelización do cliente que é moi necesaria, que saber facela. Eu levo indo a Padrón 27 anos, aí en Sabarís fai ahora 21 de agosto 8 anos, entón é que ten que haber unha continuidade. Este non para, Lorena. Non para, fai máis kilómetros luns en Sabarís, mércores en Tomiño, o domingo en Padrón. Si, o xoves en Tui, o 6 e 21 en Redondela, o xoves voume para Madrid a comprar no mercado ás 3 menos cuarto da mañán empezamos ali a comprar. Bueno, acaba de chegar dun mercado. Da feira de Sabarís. A que hora te ergues todos os días? Porque non me creo que te ergas de verdade ás 4 da mañá. Non, ás 4 e 5 minutos máis tarde. De verdade? Para ir a buscar cereixa ao mercado, que tiñamos o resto da fruta, pero faltaba cereixa porque choveu en Cáceres, choveu esa pedrada que miraste, afetoulle tamén e tiñamos pouca, e tuve que ir ás 4 e pico da mañá a comprar. E como somos os clientes? Cando chegas aí ao mercado, despois de tanto esforzo, de coller a froita e de... No, os clientes, mira, poden pasar nunha feira, témolos contados. Sabes que fixemos para contar a clientela? Estar toda a mañán contando era moi complicado. Sí, como os azafatas dos avións, non? Clic, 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 clic. Fixemos outro método distinto. O día das letras galegas dai un par de anos ou tres, regalamos un libro a cada cliente, regalamos 850 libros. Entón sabemos que pasaron 850 persoas ou familias por ali. Foi a maneira de contalo. Bueno, aquí estamos falando dun froiteiro, verdade? Pero que non é un froiteiro calquera, non, Lorena? Claro, o certo é que cando imos mercar, pois nunca imaginamos que a persoa que nos está vendendo laranxas despois se dedica a investigar. Coñecen os clientes esta faceta túa? Eu non ya conto, polo menos, pero iso pasa moito cada día máis. Pero non saberá, non? Non se comenta por ali? Sí, por exemplo, eu no Val Miñor temos unha asociación desde o ano 99, Instituto de Estudos Miñoranos, que temos, por exemplo, este verán 4 saídas en barco, tócame a min ir guiando a saída en barco, entón, sai na prensa, sai na radio, sai... Entón, pregunta, cando mareámonos, se temos vida na mina, e saben, conocen esa faceta, non todo o mundo, pero moita xente, claro. Por que vender froita? Como xurdiu a idea? Por que non te dedicaches... Meu pai veu de emigrante de Barcelona no ano 59, montou almacén de patacas, de fruita, de viños con un irmán, con meu tío Mauricio, que ainda vive, meu pai non, montou unha fábrica de lixivia no ano 59 que non se coñecía por aquí, tuvo que andar a explicar como funcionaba. Eu estaba na carreira, en terceiro de carreira, son o máis vello de 7 irmáns.
A primeira, nada máis nova nas Monxas, eu estudando en Santiago, tuve que vir para casa por vontade propia, porque vendendo sacos de patacas é imposible manter a 7 fillos. Acabei a carreira no cuarto, quinto, e metíme na feira de Padrón con 23 anos ata hoxe. Deixamos a froita, non? Ese mundo que ten para falar, vamos, toda unha noite, verdade, de experiencias, de anécdotas. Cando descubres o primeiro petróglifo? Pois a afición era xa desde os 13 ou 14 anos, inducido por publicacións que había de xente do Museo de Castelos en Vigo, pero en primeiro de carreira deusenos por prospectar en Baiona, cos meus irmáns, e descubrimos unha estación rupestre que hoxe é das máis importantes de Galicia, que se chama Outeiro dos Lameiros, na que hai 32 petroglifos, e temos ali o panel de arte esquemática máis importante da Península Ibérica, un panel que ten 15 metros de largo, 5 de alto, unha escena de caza con uns 70 cabalos, con homes armados. Que pasa? Que está moi mal promocionado. Esta arte rupestre da categoría que temos en toda Galicia, se a ten, non sei, un catalán, un sueco, tal, estaría xestionada de maneira que viviríamos do turismo cultural, pero non hai moi poucas visitas, está mal xestionado, non se conta co patrimonio como dinamizador cultural, cando no Valmiñor temos un 36% de paro e un 50% de paro juvenil, pero as autoridades non dan para máis. Tes publicado un libro de talasonimia, non? Onde se recollen os nomes que os mariñeiros lle dan aos distintos lugares da costa. De que parte? Dentre da costa máis bonita do mundo, que é a costa de Baiona. Non fai falta máis idea. De onde esti? A máis bonita? Sí. Ai, Xosé Luis, que imos aquí guerrear. Porque polos de Cambados están aquí. Non, polos de Lugo, caramba. Aquí cada un tira por seu. Pero ali que... É moi negra a costa. Non é negra, ten uns acantilados tamén moi bonitos. Galicia é toda moi bonita, non me sexas tan extremista. A ver, señores, este é un Freire, programa que hai que informar, non están aquí para rifar un outros, entón a ver, aquí estamos aquí, dalle con zapato de chocolate. Zapato de chocolate. Ai, que rompeu o chocolate, coitado, meu. Pois Eu agora teño unha pregunta, que é o dos topónimos estes que saen cada un do seu xeito, entón? Que é un Como eu fixo especialista. tamén arqueoloxía, suspendín. Pero quedaronme dúas cousas. Se eu lle poño unha cousa aí diante, a que lle sona a vostede? Isto é unha chaqueta. É unha chaqueta. Home, soname un baixo que hai polo norte, unha restinga que hai pola norte da Meda en Panxón, en Monteferro, que é moi coñecido, que se chama Rapa Chaquetas. As rapachaquetas. Sí, porque é moi, a ver, cando falamos de talasónimo, para que a xente entenda, talasos só entendemos como balnearios ao lado do mar. Talasos en grego significa mar, e os nomes do mar chamase talasonimia, que ten que haber en Galicia 40 ou 50.000 recollidos. Hai os 1.200 e pico que recollemos nós, preguntaste onde, entre o río Miño e a praia de Patos, en 40 km de costa, recollemos 1.200 e pico. Se se recollera na Arousa, pois salirían 4 ou 5.000 por moitos motivos que se poden explicar. Se foran cartos, seríamos ricos. É porque se chama Rapa Chaquetas, porque os mariñeiros marcaban as pedras o que producían peixe, un afundimento dun barco que produce peixe, un cabezo, un con, como lle chaman na Arousa, ou pedras dificultosas para a navegación. Entón temos papa chumbada, rapa chaqueta, rapa carallos, rapa pandullos, rapa timóns, que son perigosas para a navegación. Ai, que nada máis. curioso. E agora as laranxas. E isto? Eras un Ai, que artista. ben. Home, iso son laranxas, é unha variedade que se chama Valencia Latte, que é a última que ven, despois acabándose esta en Valencia, por aí despois ven esta portuguesa, o mellor. Esta portuguesa, Sí, o mellor. sí. Despois hai que comprarlas en Sudáfrica, no Brasil e por aí. E temos en Baiona un sitio que se chama o Serrón das Laranxas, que non sabemos que barco se afundiu aí. E non temos dato diso, conforme, por exemplo, temos unha pedra que se chama o Cunichán. E claro, cando recollemos, entrevistamos a moita xente, arraceiras, percebeiras, mariscadoras, sobre todo pescadores, mariñeiros, cun saber inmenso que hai concentrado debaixo desa boina. Esa pedra que se chama Cunichán, ningún filólogo daría coa pedra. De onde virá esta palabra? Cando a palabra con nós non a temos no sur. Entón, que pasou? Que en abril do ano 1906 viña un barco inglés cargado de 3 millóns de kilos de semente de algodón, cargara en Alexandría, e para a Gran Bretaña, para xa, pois, e claro, no ano 1906 os sinais marítimos eran moi cativos, había o faro vello que de noite sería como poñer un misto, nin se miraría, e quería entrar en Vigo a carbonear, a facer carbón, era un barco que ainda que mantiña os paus da vela, funcionaba xa con carbón, e afundiuse diante dunha pedra que se chama Atravesada. Resulta que cando se publicou a noticia, publicouse mal, foi por control telegráfico, saliu mal, os mariñeiros de Baiona, de Panxón, de Baredo, chamanlle o sitio o Cunichán, e o barco que se afundiu ali é o Collingham. Collingham. Fixeron a traducción ao de Baiona rapidamente. Que forte. Que poderíamos, por exemplo, dicir dos cavaqueiros? Algúnha linguaxe curiosa? A ver, non é que na zona de Dena, de Cambados, que hai moita xente aquí, ali tamén había fábricas de tella. Mira,
tanto da fala dos canteiros, os arginas, como da fala dos afiadores, que se chaman a súa fala naceiros, como da fala dos telleiros, que na súa fala son cavaqueiros, hai recollida de todas elas entre 2 e 3.000 palabras, teñen un vocabulario entero, non teñen nome para un ordenador, non teñen nome para moitas cousas, pero o corpo da muller está analizado de arriba a baixo, ata con sinónimos para moitas... Ti si eres unha mociña, unha nena, un neno recén parido, eres un chirijoto. Un xirijoto. Chirijoto, pero si eres unha moza casadeira, 20 e tantos, eres unha nenza. Unha nenza. Cando casas, xa eres unha calloa, e cando eres unha bella xa eres unha rula, cando eres unha bella, está todo nomeado. As partes do oficio, as partes do corpo, as partes, xente meteorolóxica, está todo nomeado, todo nomeado. Faz un gran Faz un labor. traballo tremendo, de verdade que era para terte todo o programa e falar de toda esta historia e reivindicar, por suposto, pois eso, non a explotación, pero sí a conserva destas cousas que son parte da nosa historia. Tes razón, totalmente. Está calculado que se van perder 1,5 millón de nomes en Galicia. 1,5 millón? 1,5 millón porque non se van recoller. Que está na cabeza das mulleres e homens que traballaron a terra. Que peniña. E se é un home de 70 ou 80 anos sabe 500 topónimos, o fillo se traballou a terra sabe 300, o neto non sabe nada. Como se chama aquilo? Detrás da Renault. Pois tede que facer... Tede que facer vos, caramba. Sí, pero Galicia é moi grande. Moitísimas grazas por estar aquí e contarnos a nosa cultura, que é unha cultura inmensa, caramba. Moitas grazas, de verdade. Gracias. E seguimos agora.